un conto que se chama As tres princesas pálidas, que está escrito por María José Martín Francés e Carol Genev, na versión de inglés. Atópase na biblioteca, pois o queredes ler. Imos co conto. Había unha vez un reino co seu povo e con tres princesas. Gobernaba o seu pai, princesas. Pero o pai un día anuncioulles que a quen lle tiña que deixar o reino, porque o pai ia a morrer. Entón, ofreceullas ao povo, as princesas, e díxolle: povo, que queredes que sea a vosa próxima princesa? O povo dixo: ninguna, non teñen a cor da cara, son pálidas, pálidas, pálidas. A primeira princesa, que se chamaba Nerea, foi á torre máis alta do reino e ali se quedou toda a noite vendo o ceo. E ao día seguinte, cando se levantou, xa era de cor azul. Cando volveu ao reino, preguntoulle ao povo: povo, queredes que eu sea a vosa próxima princesa? E o povo dixo: no, pero se ten a cara azul. Parece unha verdade. A segunda princesa, que era moi lista, que se chamaba Flavia, foise a un prado donde todo verde, e ali se quedou mirando a erva. E ao día seguinte, cando volveu ao povo, volveuse de cor azul. Perdón, verde. E cando volveu ao povo, ao castelo, preguntoulle ao seu povo: povo, queredes que eu sexa a vosa próxima reina? E o povo dixo: non, pero se parece unha vaca que come erva. A terceira princesa, a máis pequena, Claudia, foise a mirar as estrelas desde a súa ventá, que eran moi bonitas. Claudia estaba moi triste porque o seu pai iba a morrer, e Claudia sabíao. Entón quedouse chorando toda a noite na ventá da súa habitación. E ao día seguinte, cando volveu ao palacio, todos quedaron asombrados. Que bonita cor de cara tiña Claudia, do color cando o sol se esconde e a lúa empeza a subir. Cando chegou, o povo dixo: nós queremos que Claudia sexa a nosa próxima raíña. E así, as tres irmás poderon vivir en paz e o rei pudo descansar.